Queremos achegarnos agora a figura de Xaime Quintanilla, o alcalde republicano de Ferrol, médico de profesión, autor teatral e impulsor do Estatuto do 36. En agosto de 1936 foi detido, foi encarcerado e fusilado. Ana Romero é historiadora e membro da Real Academia Galega, autora xunto a Carlos Pereira do libro Xaime Quintanilla Martínez, vida e obra dun socialista galeguista ao servizo da República, que ademais foi Premio Luís Tilbe de Investigación e Divulgación Histórica. Ana, benvida. Hola, que tal? Boas tardes. Os fascistas foron a por el ata en 2 ocasións no verán do 36, non? Cales foron as circunstancias que rodearon o arresto, encarceramento e posterior fusilamento de Xaime Quintanilla? Bueno, pois un exemplo clarísimo de odio. Primeiro foi detido na casa, despois o liberaron e ao cabo duns días o volveron a arrestar, o mandaron o barco ali atracado en Ferrol, el Plus Ultra, e, bueno, pois sin previo aviso, o día 17 de agosto sacaron a él e a 14 compañeros que estaban ali no Plus Ultra e os fusilaron. Exactamente non sabemos o sitio, sospeitamos que na propia tapia do cementerio, pero bueno, se comentaba que quizá os levaran ao Castelo de San Felipe, non está claro. Quintanilla foi o obxectivo dos golpistas pola súa militancia política, claro, foi membro das Irmandades, un dos promotores do Estatuto de Autonomía do 36, un home moi perigoso para eles, non? Totalmente, e sobre todo alcalde entre o 31 e o 34 e un home pois moi convencido do que había que facer dentro da actuación deses tres campos que el reunía como poucas persoas, que era republicano, pero nacionalista e socialista, tres cousas que non era fácil combinalas, non? Entón levou á práctica desde a alcaldía pois medidas, non facía máis que aplicar a Constitución e as normas republicanas, pero claro, para os futuros fascistas eso era absolutamente imperdonable. Claro, el rematou o seu mandato no ano 34, chegou o Vieino Negro, foi destituído. Acusaron de pouco belixerante cos manifestantes da Revolución de Outubro, non? E tentaron implicalo nas revoltas, non? E incluso manchar o seu nome. Sí, efectivamente, pero sobre todo van o cesaron por lo menos é o que din os papéis, por excesivamente blando, non? Na represión que debería, según, en fin, as novas autoridades dos urdidos do Bienio Negro, non? É dicir, foi blando, digamos. Tens escrito moito sobre a vertente política de Xaime Quintanilla, pero ademais, dicía algo antes na presentación que era médico de profesión, creo que se criara nun hospicio, e chegaron a bautizalo como médico dos pobres, non? No, hospicio non, que bueno, que nos conste non. Non, tivo problemas cos pais, porque, a ver, si ele é bautizado co nome da nai, como solteira, e de feito, si, mentre estudia no instituto é Jaime Antonio Martínez, pero logo no ano 7 o pai o recoñece, e a partir dese momento é Xaime Quintanilla Martínez. Entón, bueno, hai un pequeno problema, pero no hospicio non nos consta que estivese, debía estar atendido pola nai. Entendo, e era unha persoa moi querida, por iso que comentaba, non? Porque atendía de balde incluso os necesitados, non? Bueno, incluso me comentaban as netas que en algúns casos non só non cobraba, sino que deixaba unhas moedas debaixo da almofada dos que atendía, non? Sí, é un hombre xeneroso, seguro, como tantos médicos ilustrados republicanos da época, non? Aquí pensa que, bueno, un pouco antes, pero temos a Costales, temos al médico Rodríguez, son estes médicos moi humanistas que ante a dor e a miseria se compadecían. Un home moi querido na cidade de Ferrol, unha figura política imprescindible, pero ademais Xaime Quintanilla tamén foi autor teatral, director da revista Céltiga, colaborador de moitas publicacións da época, non? E actor el mesmo, non me pode... Sí. Ele sale ao escenario representando como no papel estelar dunha das súas obras, da única que se representou, que foi Donosiña, se non recordo, sí, Donosiña, no Teatro Jofre de Ferrol, o sea, imagino a expectación que debiu contentar. Sí, logo escribe, dirixe, moi aficionada á música, facía moitas críticas de crítica musical, preside
Toxos e Flores e este outro coro, como se chama, Bairiños da miña terra, moi aficionada á música, e agora estamos vendo que moito máis do que imaginábamos, sobre todo a partir desta última investigación que acaba de facer Carlos Pereira, que ahora vamos a publicar na revista Cornide, que durante a etapa de estudiante en Santiago, bueno, él pasa por Valladolid, por Madrid, pasa por varias universidades, e decimos, que mal estudiante, que raro. No, mal estudiante, bueno, o se ocupaba o tempo en outras cousas, porque acaba de descubrir somente do tempo de estar en Santiago, é dicir, entre 1911 e 1917, 141 artigos na prensa. Non o podo creer. O sea, pues sí, nos tiñamos noticia de algún, porque sobre todo en esa época mostrase moi anticlerical, contra ese Santiago sobre o bispado, a Igrexa Católica, bueno, é durísimo, ¿no? E entón sabíamos de algúns artigos e sobre todo das críticas que lle fan outros periódicos a varios artigos de Quintanilla, bueno, que costaron multas, sí. Vaya, e cal é a temática, fundamentalmente? Pues moi variada, pero hai temas de carácter isto que te digo, de tipo anticlerical, moito musical, de teatro, moi variados os temas, moi variados. Sí, decir que vamos descubrindo, a medida que van subindo, porque ás veces é moi difícil localizar toda a prensa, ¿no? Pero a medida que van subindo as webs digitales, a verdade é que ampliamos información. Seguro que nos sale máis da época de Ferrol, ainda que xa publicáramos todos os, bueno, que queríamos en aquel momento, todos os artigos que publicara sendo médico en Ferrol. Entendo. Que el vai a Ferrol no ano 17. Por iso está, claro, 17 ou 36 son 20 anos de profesión en Ferrol e por iso moita xente pensa que é de Ferrol. Non, naceu na Coruña, é de Coruña, da Rúa Torreiro, naceu aquí, sí. Quintanilla foi asasinado antes de cumprir os 40, deixou tras de si un legado imborrable, podemos dicir, non? Cree vostede que recibiu o recoñecemento que merece, tanto por parte dos seus veciños como da cidadanía galega? É suficientemente coñecido Xaime Quintanilla? Pois na Coruña non, evidentemente, por non ter nin ten rúa, nin ten nada. En Ferrol sí que lle puseron nome a unha rúa, ten monumento nos cantóns, ten placa no cementerio, xunto con todos os fusilados aquel día. Agora o seu nome figura en ese último monumento que se fixo en Ferrol en Canido ás vítimas de Ferrolterra, pero na Coruña nada. Na Coruña é unha débeda que a cidadanía ten con este personaxe, sí. Eu non sei que pensa cando ve a políticos cuestionar os asasinatos franquistas nas prisións. Non sei que se lle pasou pola cabeza. Pois mira, non sei que palabra utilizar, pero en calquera, non sei, a primeira que se me dá rabia, non sei, é dicir, negar as evidencias tan palpables, a historia, pretender modificala, cambiala, darlle a volta ao que non se pode dar, en fin, non sei ni como calificalo, é demencial. Pois Ana Romero, foi un placer tela aquí conmigo. Ademais, teño que dicir que foi a directora do meu instituto do Monte do Asmoso, que estou moi orgullosa. Así que moitísimas grazas por pasarse por aquí para, bueno, pues polo menos para contarnos un poquiño máis, non, sobre a vida desta persoa, de Xaime Quintanilla. Sí. Unha vida curta no tempo, pero intensa. Moi intensa en actividade, moi intensa, sí. Ana, un placer, unha aperta. Igualmente, gracias, esta outra. A ferida aberta no 36.